Entre as primeiras medidas previstas por Rañeiros da Ría para a xestión do libre marisqueo figura o paro da actividade entre o 7 e o 15 de xaneiro. O obxectivo é favorecer a recuperación dos prezos que tenden a caer en picado tralo Nadal. Polo de agora, a entidade xa solicitou á Consellería do Mar a autorización para o peche de todas as zonas dedicadas ao libre na ría. A semana pasada tivemos unha reunión, as cofradías que estábamos involucradas na gestión do libre marisqueo, e por unha maioría acordouse de pedir o peche desde depois de Reis hasta o día 27, empezar a traballar o que é a primeira semana hasta Reyes, e traballar a última semana do mes de enero. E despois, a partir de febreiro, marzo, seguir traballando como sempre. En esa época os precios baixan moito e hai zonas as cales xa están moi queimadas de por sí, e darlle un descanso de 15 días, que son os quilos que van salir desas zonas, e evitar que, xa que hai pouco marisco en esas zonas, mal vendelo. Sabemos que a final de mes suele repuntar un pouquiño máis, e en febreiro e marzo xa volven a coller os precios máis ou menos normales. Para compensar este paro temporal, Rañeiros propón a ampliación da campaña ata mediados de abril, aínda que esta decisión dependerá do estado dos bancos. E incluso barajamos a posibilidad, que vaise tratar en outra reunión que vai ser máis pa diante, a posibilidade de que estes días que estamos perdendo ahora, ampliálos despois en abril. Unha vez o DOGA publique a resolución oficial sobre o permiso de xestión concedido á entidade, elaborarase un plan concreto cos períodos de peche e apertura, topes e sistemas de vixilancia e control. As propostas que facemos, nós vamos facer unha gestión, nós vamos facer unha proposta á Consellería en base a un artigo dun biólogo, porque que non fai un biólogo, os escritos, en base a eso, penso que terán que aceptar a proposta, penso eu, non? Malo será que deneguen unha proposta para reservar un recurso. Ahora sí, se non lo conceden, habrá que tomar medidas, porque senón xa non estaremos facendo a nosa gestión, estarán facendo eles.